Imos a comenzar este Consello de Goberno deste mes de 18 de novembro de 2019. Empezamos en primeiro lugar co informe do reitor. Informar desde o último Consello de Goberno non hubo ninguna reunión oficial nin da CRUE nin de o Consello de Universidades, nin do Consello Galego de Universidades, que si está anunciada por o día 11 deste mes, por lo cual informaremos no próximo Consello de Goberno. Sí que informarei de algunhas xuntanzas que se celebraron en a CRUE, non tanto como digamos, reunión conxunta da CRUE, pero sí como a comisión a mesa de xerentes da que, como sabe, este Consello de Goberno, este rector, o presidente. Decir que, conxuntamente coa sectorial de I+D, se tuvo unha primeira reunión cos novos responsables do Ministerio, en concreto co secretario de Universidades, José Manuel Pingarrón, referente fundamentalmente en aquel momento, era unha cuestión casi monográfica, referente á situación da xestión da investigación dentro das universidades. Lle presentamos as nosas dúbidas de que o sistema poda funcionar aceitadamente desde o punto de vista da xestión da investigación, das digamos non seguridade xurídica que se están realizando en algunhas universidades con decisións que todos sabemos que non están en este momento avaladas por ninguna normativa legal, como é o tema de considerar os proxectos de investigación como unha unidade funcional. As universidades que o están facendo sin soporte legal detrás. Por lo tanto, no momento das auditorías poden ter problemas de devolución dos cartos xestionados desa maneira, e por lo tanto se lle pediu ao propio secretario de Universidades que de alguna maneira deran, digamos, cobertura a forma de xestionar das universidades. En esa reunión se lles plantexou unha proposta de modificación non da lei de contratos, sino da lei da ciencia, que facilitaría de forma importante a xestión da investigación, facendo un mecanismo de xestión específica para aqueles fondos conseguidos por proxectos e por convenios. Ao mesmo tempo, que se lle pediu é que en esa modificación da lei da ciencia constara a consideración dos proxectos de investigación como unidades funcionales. Eso hai distintas versións, pero hai algunhas que dice que para a súa consideración como unidades funcionales se requeriría que nos estatutos de cada universidade apareceran como unidades funcionales os proxectos para ser delegado, o cal significaría que habería que, para utilizar esa medida, habría que incluso a facer algunha modificación express dos estatutos de algunhas universidades. Nin que decir ten que a consideración de unidade funcional en ese punto supón tamén moito incremento administrativo burocrático, porque significa que cada proxecto se tendría que constituir en unha mesa de contratación, darse de alta na plataforma de contratación do Estado e xestionar directamente a plataforma de contratación do Estado, os IPs. Por lo tanto, esa solución que están sendo aplicada, repito, por algunhas universidades, tamén ten a súa complexidade. Por lo tanto, creo que o máis sinxelo é ir por a vía que se propuso, que facer unha modificación de forma que o tratamento dos gastos de investigación teña un tratamento diferenciado, entón non é preciso todo o proceso de contratos menores, hai unha limitación moito maior de cantidad que se pode facer, se pode contratar directamente, simplemente non hai esa limitación dos 15.000 euros por institución. Por lo tanto, creo que esa sería a solución máis sincera, unha modificación da lei da ciencia. Esa modificación da lei da ciencia faría de forma indirecta unha modificación da lei de contratos. Polo que eu sei, xa iniciaron os trámites para esa modificación, por lo tanto se están pedindo os informes e seguiremos informando a este Consello de Goberno de como vai outra.
Mientras tanto, decir que estamos en una situación de total inseguridad xurídica, como repito, se están buscando solucións absolutamente persoales de cada unha das universidades sin cobertura legal. Por lo tanto, nos aquí non nos vamos a arriscar a ese tipo de cuestións porque creemos que, sobre todo porque podríamos facelo moi alegremente, porque as consecuencias se verían dentro de 5 ou 6 anos, pero me parece unha responsabilidade para a institución que fóramos por esa vía. Mientras tanto, intentaremos simplificar o máis posible dentro da universidade a xestión, que non é fácil nin doado, pero que intentaremos ir cambiando ese custe administrativo da xestión da investigación dentro da Universidade da Coruña. Ben, como último punto do informe do rector, simplemente quería deixar constancia da felicitación á vicerrectora de Ferrol e Campus de Ferrol de Responsabilidade Social, porque acaba de ser nomeada Ferrolán do ano, e, por lo tanto, Ferrolana. Ferrolana do ano, por lo tanto, quedades todos invitados o día 7 de xaneiro a acompañala e tomar un arroz con leite que nos invita o Concello de Ferrol. Ben, e pola miña banda nada máis, vou a pasar agora a cada un dos vicerrectores para que faga información, e empezando por o vicerrector de Política Científica e Investigación de Transferencia, que, como saben, non está, como se pode ver, porque está na sectorial de I+D que se celebra en Baleares. Ben, decir que o que ten que informar o vicerrector son fundamentalmente 2 puntos. O primeiro deles é que por fin ha sido renovada ha sido aprobada a solicitud de renovación da UMI Navantia UDC, o cal supón outros 3 millóns de euros que se van a invertir desde os próximos 3 anos. Se supón manter a estrutura de investigación que estamos desenvolvendo conxuntamente entre a Navantia, a Universidade da Coruña, e que se está estendendo tamén a participación en distintos eidos coa Armada a través de Navantia. Por lo tanto, creo que é unha boa noticia para o campus de Ferrol, para o campus industrial de Ferrol, e para a Universidade en seu conxunto, que continuemos esa colaboración que, como todo o mundo sabe, é con Navantia, pero non é estrictamente con a construcción naval, sino que ten unhas cantidades de implicacións desde o punto de vista de utilización de inteligencia artificial, diseño, robótica, digitalización, etcétera. Por lo tanto, creo que é un programa e un proxecto moi interesante e que a Universidade da Coruña está aí. Por certo, foi a que acadou a máxima calificación. De feito, das unidades mixtas, creemos que somos a única universidade que todavía seguimos formando parte desas unidades mixtas como universidade. Todas as demais son centros tecnolóxicos, a maioría deles ni siquiera vinculados a universidades. Por lo tanto, nós somos a única universidade que permanecemos sendo socios destas unidades mixtas. O segundo punto que quería informar o vicerrector é saliron xa a resolución provisional das bolsas Beatriz Galindo. Como saben, esas bolsas... Contratos. Contratos Beatriz Galindo, son contratos similares máis ou menos ao Cajal, pero con funcións docentes, méritos de actividades docentes, ademais de actividades investigadoras, sacadas polo anterior ministerio, donde cada universidade podía presentar hasta 5 candidatos, e a universidade se repartían 100 en toda España. Temos que informar que a Universidade da Coruña acadou 4. Das 5 presentadas, 4 foron conseguidas. Somos a universidade, xunto coa, creo que a Politécnica de Valencia e a Universidade de Barcelona, somos as 3 universidades que acadamos o maior número de contratos
no sistema universitario galego nós obtuvemos 4 contratos, Vigo tuvo 2 contratos e Santiago tuvo 0 contratos. Por lo tanto, creo que é un bo resultado que tuvemos dentro da Universidade da Coruña, e agora se iniciará o proceso de... Ademais, é importante porque foi un tribunal internacional o que avaliou os proxectos presentados. Por lo tanto, creo que é importante que a Universidade da Coruña acadara ese tan bo resultado en estas convocatorias. Ahora estamos preparando as convocatorias que saldrán na plataforma do Ministerio e, por lo tanto, saldrán conxuntamente todas as 100 propostas e aí se abrirá o turno de presentación e tamén habrá un tribunal internacional que fará a selección dos candidatos para ocupar esas plazas. Pola miña banda nada máis, paso aos seguintes vicerrectores, comenzando por o vicerrector de Profesorado e Ordenación Docente. Informar dos seguintes puntos. Autorizouse a petición do Departamento de Ciencias da Navegación e Enxeñaría Mariña da contratación pola lista de agarda da praza 18.7002. Decía que autorizouse una contratación pola lista de agarda da praza 18.7002 dun profesor contratado interino de sustitución a tiempo completo debido ás necesidades docentes persistentes na área de Ciencias e Técnicas da Navegación, ao ter acadado o profesorado contratado a tempo parcial 2 das últimas 3 plazas convocadas. Esta circunstancia supuxo un aumento menor do esperado na capacidade docente da área. O día 14 de novembro autorizouse a transformación dun profesor titular de escola a titular de universidade ao ter acadado acreditación a esta última categoría na área de coñecemento de fisioterapia. Esta transformación realízase en aplicación do disposto no artigo 57 da Lei Orgánica 6 de 2001 de Universidades, modificada pola Lei Orgánica 4 de 2007. O día 15 de novembro autorizouse a suspensión por mutuo acordo do contrato dunha profesora asociada da área de coñecemento de economía financeira e contabilidade ata o 30 de agosto de 2019. Esta suspensión será coberta cunha proposta de aumento de dedicación da persoa que acada a praza de interino de sustitución P4 aprobada no último Consello de Goberno e a retribución de horas extras a 5 profesores da área de coñecemento. E finalmente, o día 20, autorizouse a petición do Departamento de Letras a contratación pola lista da agarda da praza 18.001 dun profesor contratado interino de sustitución a tempo parcial P6 debido a baixa por IT dunha profesora da área de coñecemento de lingua española e falta de capacidade docente do resto do profesorado da área. Isto é todo para a miña banda. Moitas gracias, vicerrectora de Estudantes, Participación e Extensión Universitaria. Bo día. Informo primeiro da publicación da convocatoria para axudas do estudantado con dificultades económicas e da publicación da terceira edición dos premios Exposciencia da UDC de Divulgación Científica. Tamén publicouse a resolución de adxudicatarios da 12ª convocatoria de axudas da UDC para os estudiantes gañadores de Olimpiadas Científicas. Ademais do 13 ao 15 de novembro, celebrase o foro Avanza na Facultade de Informática que consta de tres actividades fundamentais para que aqueles estudiantes titulados para a súa empregabilidade, emprego, emprendemento e contacto con empresas. Ao longo de 3 días desenvolvouse charlas informativas, odoros e encontro con as empresas participantes no foro. Se trataron temas tales como cultura emprendedora, ideas empresariales, mitos sobre o emprendedor ou emprendedora ou metodoloxía de xeración de modelos de negocios. Na área de cultura da UDC, destacar que neste primeiro cuatrimestre do curso continuamos con conversas coa dirección, que é un proxecto que consiste nunha cinta mensual coas realizadores e realizadoras de cine e documentais con fin de chegar ao público a súa obra fílmica e ofrecer a posibilidade de conversar con eles a súa visualización. Esta semana se celebrou a Mobile Week, porque a Mobile World Capital Barcelona presentou a primeira edición de Mobile Week en Coruña, unha iniciativa que funciona arte, ciencia e tecnología para que é espacio de reflexión colectiva sobre a transformación digital e o seu impacto na sociedade actual.
Cabe destacar a participación da Universidade da Coruña na Mobile Week a través de unha serie de actividades como 2 mesas de debate, unha da comunicación e tecnología no contexto actual da fake news en la Facultade de Informática, outra celebrada no Paranífico Ética e Tecnología, talleres de realidade virtual, aumentada e mixta, actividades para nenos como a Hora do Código, que tamén se celebrou na Facultade de Informática, e talleres sobre programación de Arduino, que se celebrou no curso. Finalmente, informar que na Comisión de Extensión Universitaria do 9 de novembro se autorizouse os cursos de Extensión Universitaria, o Vadorio para dinámicas de grupo de creatividade no audiovisual, o curso Unha metodoloxía funcional para a iniciación Ruby e o curso Iniciación aos deportes isnáticos acrobáticos. Nada máis por a miña parte. Moitas gracias. Vicerrectora de Internacional e Cooperación. O día 12 de novembro asistimos en Madrid á reunión informativa sobre o Europass. Europass, como moitos de ustedes xa saben, é un instrumento común europeo que sirve para transmitir e velar polas calificacións e as competencias, que obxecto é axudar aos cidadáns a presentar as súas capacidades dun modo global no espacio común europeo. Dende a Vicerrectoría vamos facilitar distintos documentos que teñen que ver co Europass, como o documento de mobilidade que rexistra as prácticas, o pasaporte das linguas e o pasaporte europeo de competencias. O 15 de novembro tamén asistimos en Madrid a reunión informativa sobre a convocatoria do programa Erasmus Plus, a de alianzas estratégicas. Consiste en alianzas entre diversas universidades do espacio común europeo. Ten que haber un mínimo de 3 universidades. O obxectivo é o desenvolvemento tanto de mobilidades como de títulos duplos ou conxuntos, ainda que só va haber 3 destas alianzas que consigan a financiación, o Ministerio, a través do SEPIE, vai axudar a estas propostas con un total de 15.000 euros. Nos, dende a ORI, estamos a preparar xa unha destas propostas de alianzas estratégicas. Asistemos tamén ao seminario de contacto en Sarajevo, organizado tamén polo SEPIE, onde informouse que Serbia pasa a formar parte dos países dentro do programa Erasmus Plus, onde se fixeron máis dunha veintena de contactos con instituciones de Bosnia, polo que xa estamos firmando algúns convenios de mobilidade con estas institucións. Tamén participamos nunha convocatoria de mobilidade de Albania baixo o Consorcio de Comercio Europeo, no que participa a Facultade de Economía e Empresa. En cuanto a International Summer School, xa fixemos o primeiro pol, no cal o profesorado internacional propón cursos para desenvolvernos na nosa universidade durante este ano fixemos unha modificación, en vez de durar 3 semanas a International Summer School, vai durar 2 semanas de un xeito máis intensivo para poder dar o mismo número de créditos, e así mesmo estamos a intentar que se fixen algúns dos cursos no campus de Ferrol. Estas semanas, además, recibimos numeroso personal de outras institucións de fora da UDC, entre as que destacan a Universidade de Pañastra de Cambodia, o que pretende alcanzar un acordo de cooperación con a arquitectura. Tamén recibimos a Universidade de Rochester, do Reino Unido, co que estamos a traballar para facer un doble título con a Facultade de Filoloxía, e tamén mostrar un interés coa Facultade de Educación. Onde tamén recibemos unha delegación da Facultade de Yunnan, que mostraron interés no intercambio de persoal e docente, coa posibilidade tamén de desenvolver un doble título coa Escola Universitaria Politécnica de Ferrol. Así mesmo, estamos xa preparando ao menos 3 proxectos dentro do programa Erasmus Plus, tanto capacity buildings como estrategias de aprendizaxe. Recordar que esta convocatoria de proxectos Erasmus Plus está aberta a un
cole hasta finales de febrero e outro hasta finales de marzo. E nada máis. Moitas gracias, vicerrectora de Oferta Académica e Innovación Docente. Grazas, bo día. Informar que o día 30 de outubro celebrouse unha reunión da que xa informara no último Consello de Goberno, en Santiago de Compostela, no Centro de Estudios Avanzados, e estábamos convocados os vicerreitores de titulación das 3 universidades e os decanos e as decanas ou directores ou directoras dos centros de titulacións duplicadas con baixa demanda no sistema universitario galego e dos centros de titulacións multiplicadas con alta demanda do sistema universitario galego. Como xa tamén dixera, non estaban convocadas todas as titulacións con alta demanda, por exemplo, as titulacións de educación primaria e infantil van por outro lado, esas estánse a celebrar algunhas reunións, pero non foron aquí convocadas. Entón, decir que se estableceu un cronograma. Segundo ese cronograma, antes do Nadal hai que enviar á Secretaría Xeral de Universidades e as vicerreitorías correspondentes un informe do traballo de cada comisión para pechar o procedimento de homoxeneización e recoñecemento mutuo nos primeiros cursos das titulacións. Imos ver, esta comisión estará formada por os equipos, un grupo de traballo formado polos equipos dos distintos centros implicados. Despois, en xaneiro de 2019, haberá reunións conxuntas para análise do traballo. Logo, entre febreiro e abril de 2019, verase máis en detalle os traballos da comisión para determinar as orientacións e mencións no caso de que sexa ou se decida que determinadas titulacións acaben tendo mencións e especializacións nos distintos campus, ou sea, diferenciadas por especializacións nos distintos campus. E despois, en maio de 2019, unha xuntanza conxunta entre a Secretaría Xeral de Universidades e os vicerreitorados para ultimar as propostas e rematar as novas memorias de verificación. E, por último, en agosto de 2019, presentación das propostas na Secretaría Xeral de Universidades, UNACSUB, para a súa reverificación e implantación no curso 2020-2021. É moi importante dicir que, se non hai consenso, isto non lo dixeron, se dentro desas comisións formadas por membros das distintas universidades, dos distintos centros, non hai consenso, pois non haberá modificacións nos títulos, sobre todo falamos sobre todo estas titulacións que teñen unha alta demanda, vale? E logo tamén, por outra, eles, a nosa impresión, polo que sabemos, é que no que están interesados, sobre todo, no que queren que se traballe, é en facilitar a mobilidade entre os estudantes do sistema universitario de Galicia, entre as mesmas titulacións. Entón, eu penso que nese senso sí que poderemos dar resposta a esa demanda, sexa por vía de recoñecementos, ou sexa realizando algún tipo de modificación nas titulacións. E logo, o que é máis cuestionable depende tamén moitísimo das titulacións, porque aquí, como sabedes, hai distintas titulacións implicadas. Está a de Bioloxía, Comunicación Audiovisual, Dereito, Enfermaría, Enxeñería Informática e Química. Nesos casos, en función da titulación, as situacións son totalmente diferentes. Por exemplo, a situación de enfermería é diferente, por exemplo, a de ADE, onde, en enfermería poucas mudanzas vai haber, Entón, en función das decisións que se tomen, verase se procede ou non a esas modificacións. Ben, e logo, polo que respecta ás titulacións con baixa demanda, que aquí sí que, a situación é máis delicada, porque non chegan a ese número que de 50 estudiantes para os graos nos campus centrais e logo nos periféricos 45. Aquí a situación é un pouco máis delicada, porque,
piden que se colabore entre as universidades de cara a facer titulacións interuniversitarias e tamén o que piden é que no caso de que non se chegue a acordo para facer unha titulación interuniversitaria que se aposte por un cambio de titulación que resulte máis atractiva e que sexa capaz de ter unha demanda maior, non? No noso caso, neste caso nós só temos unha titulación afectada, que sería Enxeñería de Obras Públicas, non? Unha titulación afectada que ten, por outra banda, un número de alumnos moi superior á titulación de Enxeñería Civil, que é a de Lugo, non? Entón, ademais, no noso caso, temos 27 estudantes fronte a 7 estudantes que ten Lugo, non? O que acontece no noso caso é que, como tamén informei neste Consello de Goberno, pois os 2 grados da Escola de Camiños veñen de obter o selo de excelencia internacional no Eureis. Este selo ten unha duración de 6 anos, ademais é un selo que se concedeu sin ningún tipo de restricción. Entón, bueno, aí nos fixemos valer esta circunstancia que, por suposto, impídenos facer calquera tipo de modificación no título, se queremos manter, por suposto, ese selo co interés que obviamente ten, non? E, pois, eu penso que esta situación e esta circunstancia especial fará que poidamos seguir ofertando esta titulación sen ir a ningún tipo de modificaciones, sin pensar, por exemplo, no que podría ser un estudio interuniversitario. Ademais, pensamos que a matrícula podese ver incrementada por o feito de ter este selo. Ben, entón esa é así brevemente a situación o que ali aconteceu nesta reunión. Ben, por outra banda, informar de que o 5 de novembro celebrouse aquí na Reitoría unha reunión cos orientadores dos institutos e se lles informou das titulacións en xeral, se lles presentou en primeiro lugar, claro, a Universidade da Coruña, logo as titulacións en xeral e se prestou especial atención á presentación, por suposto, dos novos títulos que entrarán no sistema o vindeiro curso académico, e tamén, dos que entraron porque, como vostedes xa saben, houve así algunha dificultade con respecto no grao en xestión industrial da moda a acreditación do nivel de inglés. Entón, insistiuse moito nesa cuestión. Ben, tamén se falou da internacionalización da UDC, tamén, se presentaron os distintos programas de difusión e falouse tamén da BAU, porque veu aquí o noso delegado Nacio. Ben, despois, o día 6 de novembro celebrouse na Reitoría a 6ª xornada de benvidos estudantes de doutoramento en colaboración co CUFIE, dirixido ao alumnado matriculado nun programa de doutoramento da UDC por vez primeira, ou tamén poden vir a asistir, por suposto, os dos anos anteriores. E o objetivo desa xornada é informar e resolver dúbidas sobre os principais aspectos de organización, normativa, estrutura dos estudios de doutoramento, indicar as principais axudas para a formación predoutoral e postdoutoral e orientar sobre a carreira académica e ou investigadora. Ben, os días 8 e 9 de novembro celebráronse na Facultade de Ciencias da Educación as terceiras xornadas de innovación docente, nas que, penso que se produce un intercambio de ideas moi interesante. Isto, a verdade, é que nos anima a seguir traballando nesta línea para fomentar a innovación docente na universidade. Ben, onte celebrouse unha reunión en Santiago de Compostela para o profesorado e o personal investigador, para que expuxeran os proxectos de centro e establecer contactos de colaboración na rede STEMBAC.
Bueno, aclarar que hubo bastante confusión en torno a esta reunión, porque en un primeiro momento Susana Ladra, a que é a coordinadora do Campus Innova, a directora do Campus Innova, informoume de que ela tiña noticias, por outro lado, de que nos ian convocar esta reunión. Eu non estaba convocada, chamei a Consellería, dixeronme que non íamos estar convocados as universidades, os vicerrectores das tres universidades, senón que só era unha reunión para os profesores dos institutos que participaban nestes programas. Logo, polo medio, mudaron de idea, finalmente, se nos convocou, o que pasa que eu xa tiña a xenda completa para ese día, entón lle pedía a Susana Ladra que asistise no meu lugar, non? Simplemente, pois, para poder estar ali e para saber que información se ia proporcionar, non? Tamén o que si nos parece é que toda a información e toda a coordinación deste bacharelato, que é algo totalmente novo, por suposto, non? Pois que se tiña que coordinar desde un único lugar, non? Entón, pareceunos que debe ser feita esa labor desde dos campus de especialización, non? Entón, bueno, pois agora teremos que ver que dentro dos tres campus de especialización a quen lle corresponde, non? Hablaremos cos coordinadores dos tres campus a quen lle corresponde, pois, ser un pouco a cabeza visible, non? Deste tipo de proxecto, de un proxecto que está neste curso académico, un proxecto que é experimental, así o denominan, non? Eles mesmos dentro da Consellería. Entón, bueno, que queremos facer unha páxina web que desde aí, desde esa páxina web, centralizar toda a información, porque non nos parece moi operativo que os profesores de instituto, que desde os institutos se vaya polos distintos centros peregrinando a ver que se lle ofrece, ou que teñan que ir ás páxinas web dos distintos centros a ver que se lle ofrece, senón que o ideal, pensamos que a centralización desa información. Entón, bueno, esa solución integradora pensamos que pode significar e pode implicar un maior éxito na participación da UDC no programa. Ben, despois informar así por último de que, bueno, polas distintas reunións que mantivemos coa Secretaría Xeral de Universidades, pois no caso de un título, no caso do título de grado en Xestión de Información e Documentación Digital, pois se propuxo, bueno, entre outras cuestións menores, un cambio na denominación desa titulación, porque non lle parecía máis aceitada o Secretario Xeral de Universidades, Entón, finalmente, a denominación vai ser Grao en Xestión Digital da Información e Documentación. A mudanza tampouco é tan grande, pero, bueno, informar diso, que hai esa mudanza. E, pola miña parte, nada máis. Moitas gracias, Vicerrector de Economía, Planificación e Sostenibilidade. Moitas gracias, Corina, a todos e todas. A continuación, informo dos principais cuestións en materia de xestión económica. A cada uno deste mes. O primeiro fixemos xa a cuarta certificación do Fondo de Reforma, Ampliación e Mellora, un valor de 329.600 euros, que foi aprobada pola Consellería de Educación. Entón, xa nos ingresaron nesta mensualidade dos funcionarios que foron moi áxiles, se ve que é certo que estamos ordeando moi ben a información, claro que entendemos que facilita a súa revisión. Tan só nos quedaría unha quinta certificación que temos xa preparada para final deste mes por 109.000 euros, e deste xeito cumplimos de novo máis o 100% do Fondo de Reforma, Ampliación e Mellora que tiñamos. A cifra que se aprobou no orçamento do 18 foran 1.070.000 euros, e isos, como digo, foron, que era a quinta certificación, que creo que xa problema de efecto vamos a pasar un pouco
do nivel de gasto, pero se as 4 anteriores de explicación foron ben, de los tampouco vai ter problemas. Logo tamén cobramos esta mensualidade a aprobación do programa de mellora da calidade. Aquí presentamos 3 programas, o vou a decir así, porque foi así, tuvimos unha reunión na Consellería de Facenda hai un mes e nos puxeron de exemplo de justificación destes programas, total, foi moi satisfactorio. O primeiro foi o grau en paisaxe, que é un grau bilingüe que está ordenado en Provincial de Santiago de Sa Coruña. Neste xeito tamén foi aprobado, gracias a la colaboración do Escola Técnica de Arquitectura, que está levando a promoción e a difusión do centro. O terceiro e cuarto ano se impartirán nesta universidade, primeiro e segundo ano se están impartindo nas mesas de Compostela. Os segundos son os graus bilingües, que tamén foron aprobados. No primeiro caso, como dixen, son 25.000 euros a xuga, para os graus universitarios. No segundo, os graus bilingües son 33.000, son 11.000 más 3, 33.000, por 3 períodos. Tamén foi aprobado. E a mellora normática internacional, que tamén foi unha moi boa norma, porque desexo mostraron ali a justificación que enviou a nosa universidade de exemplo tamén para as outras dúas. Parece ser que, bueno, elaboramos moi ben a documentación, preparamos os programas, resumindo moito, o que exixe a convocatoria é a mellora nalgún indicador dos 3 rankings internacionais máis importantes que hai, o Times Higher Education, o ARPU e o QS. Esta universidade seleccionou o indicador T, Times Higher Education. Propuxemos unha mellora do 3% nun dos seus indicadores de caso de educación e conseguimos unha mellora do 15,92%. Independentemente da mellora e do cumprimento do objetivo, insisto, o que máis positivo creo que a boa resposta por parte da Consellería de cara a establecer un modelo para justificar que é o que nos propuxemos. Con isto quería resaltalo como algo moi positivo. Logo tamén, aquí estamos pendentes, porque esta justificación parcial un convivio de máster así xa enviamos hai 2 meses. Entón, bueno, normalmente cando non tes ninguna información é que será por suposto que iso está aprobado. Preguntei e, sin embargo, non había ainda revisión. Estamos saturados no Consello de Educación. É un convivio de máster así que asinamos en maio deste ano. Enviamos un justificación parcial, normalmente antes de mediados de octubre, para conseguir a recuperación da Consellería no mesmo ano. Así o fixemos, así o expuxeron, pero sin embargo, pues, por razóns de carga de traballo, a Consellería ainda non revisaron esta justificación. Eu presumo que debería estar a final deste mes se revisado. Logo tamén o programa de aforo de compra de enerxía a 30 de outubro temos un aforo acumulado de 45.000 euros. O programa está resultando moi ben. A compra de enerxía está en 3 centros actualmente por universidades: Filoloxía, Facultad de Informática, Oeste, Servicios Centrales de Investigación. Son 3 centros que pretenden recollir unha mostra representativa de todos os edificios. Tuvimos unha mostra de 3, un edificio de consumo baixo, Filoloxía, medio, Informática e alto ou moi alto Oeste. Nos 3 estamos a conseguir un importante ou moi importante aforo. Imos continuar con este proceso de compra de enerxía e vamos a estender o programa de política de aforo a compra en combustibles, e a compra en gas centralizado. E informarei máis detalles nos seguidores do goberno, porque das outros 2 ainda non teño os datos completos, pero as expectativas creo que poden ser tamén interesantes. Mañá temos outra comisión de asuntos económicos en novembro, xa sería a segunda. O que estamos a intentar é facilitar a justificación de moitos dos proxectos que teñen vencemento antes do 30 de novembro, ou en grupos de investigación ou grupos de potencial crecemento de consolidados que necesitan justificar antes do 30. Fixemos 2 comisións de asuntos económicos, unha carga extra, porque estamos en plena carga de orzamento, pero hai que darse resposta a estas necesidades para justificar ben e recuperar esos fondos
invertidos ao longo do exercicio. E da CAE do último día, que foi o 15 de novembro, temos imputacións aprobadas por 13.068 euros e validacións a un total, unha vez máis, moito isto, estamos reflexionando nese grupo de traballo, ascende a 595.354 con 0,4 euros. Tamén se pudo validar, en total alcanza 608.422 euros. Hai unha razón de fondo, xa explicaba no principio, e o primeiro anda na lei. Eu sei que isto incluíamos que podía causar que os expedientes a convalidar se incrementasen, así ocurrió. E dende as comisións dos estudos económicos Xerencia de Territorio de Economía estamos intentando buscar sempre a mellor maneira de justificar e salvar eses expedientes que por motivos de que son extemporáneos, por motivos de que o contrato menor non leva ben recollida a data de inicio da tal fin, a clasificación económica, a pesar de que fixemos un manual de xestión comportamentaria novo, todavía se está todavía en aprendizaxe. Entón, creo que este foi o ano que debería marcar un punto de inflexión para ir mellorando ao longo dos seguintes anos. Eu tamén fixe unha reflexión aquí, a ver, estamos observando. Hai que insistir nunha nova actitude, queremos que ter todos o mellor non a temos. Queremos planificar máis o gasto ao longo do exercicio, porque non é normal que a 30 de xulio o nivel de execución orçamentaria do orzamento este no 32-33% e que en outubro salta a 80%. Non hai dos meses por medio que subiu agosto tamén baixa a calidad. Pero claro, concéntrase moito gasto en moi pouco tempo. Entón, iso pode ter alguna razón en un ano especial. Pero eso, obedece, insisto, temos que facer un esforzo. Todos os investigadores, todos os centros, por suposto, as territorias tamén, de non concentrar tanto gasto en tan pouco tempo, porque ao final aproximase o peche, entón aí empeza un colapso. Con isto, creo que un cambio de actitud de mentalidade temos que planificar desde 1 de xaneiro. Temos que planificar desde 1 de xaneiro. Isto é algo que creo que non estamos, non temos esa forma de traballar, pero é imprescindible poder planificar o gasto. Que sí, que hacia o final sempre xurden máis gastos ou máis necesidades. Non debería ser así. Pero isto sí que é unha reflexión que queríamos estar aquí. E, lógicamente, dentro da Vicerrectoría e a Xerencia estamos fazendo un buen traballo para estimular aos centros a planificar o gasto, recoller todos os programas de as necesidades de gasto que decimos na Vicerrectoría e, en función de eso, programar actuacións durante o ano. Isto é o que se nos exixe a todos e creo que aí non estamos, creo, a facer todo o ben que deberíamos e isto nos inclúe a todos. Non só as Vicerrectorías, sino hai moitos centros de gasto e moitos investigadores. É certo que hai algumas convocatorias que se resolven tarde, nese caso sí, o programa Retos resolveuse en agosto e aí sí que lógicamente o investigador non ten mecanismo, pero hai outros programas que sí se resolven antes e que é necesaria unha planificación axeitada pola nosa parte. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, Vicerrectora de Ferrol, responsable social. Moitas gracias, Víctor. E, bueno, informar en primeiro lugar que o pasado 5 de novembro tivo lugar o acto público de firma do convenio coa División de Santander Universidades e a Fundación Universa para o desenvolvemento do programa Espazo Compartido. Como saben, este é un programa que vamos impartindo dende o ano 2013, sendo pioneiros destes programas universitarios para os xóvenes con discapacidade intelectual. Ademais, coincide co eslogan do 4º Congreso Internacional sobre Universidade e Discapacidade, que venen de celebrarse no mes de novembro, en Madrid, onde sinala que a universidade debe de ser o motor de cambio para a inclusión. Informar tamén que, con motivo do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, que conmemorouse o pasado día 25 deste mes,
a Oficina para a Igualdade de Xénero e o Centro de Estudios de Xénero Feministas desta universidade programaron diversas actividades. O acto central será o vindeiro venres, día 30, no Salón de Actos Concepción Arenal do campus de Ferrol. Neste acto intervirá a profesora e doutora en filosofía Carmen Adán, unha muller que ten unha ampla experiencia en estudios en políticas de xénero. Ademais, neste acto se fará entrega dos premios da Oficina para a Igualdade de Xénero para traballos de fin de grau e fin de mestrado. Neste caso, as premiadas son Noelia da Riva García e Lucía Caso González, no traballo de fin de mestrado, no traballo de fin de grau as estudantes Jessica Suárez e Laura Vázquez Ferreira. Tamén neste acto vaise ler o manifesto que foi asinado polas 50 universidades que conformamos a Rede de Igualdade de Unidades de Xénero para a Excelencia Universitaria das que formamos parte. Informar tamén que onte na Universidade Jaume I de Castelló realizouse o primer encontro de reitoras de universidades públicas para debater sobre os logros e debilidades das políticas universitarias en materia de xénero. Deste encontro se fará un informe que tamén será posto en conocimiento da comunidade universitaria. Decir que actualmente son 7 as catedráticas que ocupan este posto de máxima responsabilidade dentro do sistema público universitario. Tamén informar que o día 21, un pouco en relación co que falaba o director de Economía, o director da Escola Politécnica Superior de Ferrol, máis o director do campus industrial e a profesora Sonia Bouza, e Sonia Zaragoza Meixén, tivemos unha reunión en Inega para presentarlles un programa de eficiencia enerxética para desenvolver no campus de Ferrol. Sería un programa que en principio podería estar financiado ao 100% pola Consellería. É un programa de monitorización e control do consumo tanto da electricidade como do gas e además sería despois exportable a toda a universidade. Quedamos pendentes de mandar o informe final e temos boas expectativas de que este programa pode levarse a cabo. Penso que pola miña... sí. Indicar que o próximo lunes o Salón de Actos da Facultade de Ciencias de Educación vai celebrar unha xornada sobre enfermidades raras, vai ser o título Outra forma de voar. Esta xornada está enmarcada dentro do Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Está organizada pola Oficina de Atención á Diversidade, conta coa colaboración da Facultade de Ciencias de Educación e a Federación Galega de Enfermidades Raras. Por la mañana habrá conferencias impartidas por persoas expertas e tamén intervirán persoas afectadas por estas enfermedades, xa como protagonistas ou como familiares. E por la tarde haberá varios talleres de entre as persoas participantes. Entrada de valle, pero solicítase as persoas que activan esta jornada que aporten un tipo de alimentos que serán entregados a cocina económica. Es nada más para nada. Muchas gracias, señor Serente. Bo día, informo do seguinte. No pasado día 19 de novembro acudiron a Xerencia, a Conselleira e persoal auditor do Consello de Contas de Galicia. O obxecto de informarnos e de explicarnos cal vai ser o plan de traballo para auditar o exercicio económico, as contas anuais da Universidade da Coruña e o exercicio económico do ano 2015. Esa auditoría realizarase, iniciarán a finais da semana que ven ou a primeiro da seguinte semana. E, bueno, nada, desde a UDC usamos toda a nosa colaboración para facilitar o seu traballo. Non é o mellor momento para realizar unha auditoría das contas dun exercicio económico porque estamos con feche de exercicio, estamos con outra auditoría do outro exercicio económico, pero hai que adaptarse ao calendario do Consello de Contas. Informo tamén que despois de aprobarse no pasado Consello de Goberno do mes pasado, o vindeiro día 30, é dicir, pasado mañá, segundo nos informaron, se non hai erros, non hai mala información, publicarase no Diario Oficial de Galicia a modificación da oferta de emprego público do persoal de administracións
servicios desta universidade para o ano 2018. E despois tamén informar no que se refire aos procesos selectivos que están en curso, que se están a desenvolver neste momento no ámbito persoal da Administración de Servizos. Por resolución do 5 de novembro publicouse a relación provisoria das persoas admitidas e excluídas no proceso selectivo polo sistema de promoción interna para distintas subescalas e escalas desta universidade, e o prazo para formular reclamación rematou onte día 26. Tamén, por resolución do día 31, publicouse outra relación provisoria das persoas admitidas e excluídas no proceso selectivo para acceso a 2 prazas da subescala de auxiliar de servizos polo sistema de acceso libre. O prazo para formular reclamación rematou o día 19. Neste caso, hubo reclamacións e persoas excluídas, por lo tanto, estánse a resolver esas reclamacións. A continuación, pois, elevaránse a definitivas tanto unha relación como a outra e procederáse a designación das persoas integrantes dos distintos dous tribunais de selección. E, por último, informar do que é unha satisfacción que pasado mañá, día 30, celebranse no Paraninfo da Reitoría da Universidade da Coruña as 25 xornadas, realmente xornada, da Sociedade Galega de Prevención de Riscos Laborais. Esta xornada da Sociedade Galega de Prevención de Riscos Laborais organízase por esta sociedade, tamén pola Xunta de Galicia, Consellería de Industria e Economía, polo Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia, o ISGA, que depende da Consellería, e pola Universidade da Coruña. Celébrase en xornada de mañá e tarde. Nada máis. Moitas gracias. Como remate final, que se me esqueceu no momento que daba o informe, informar que, como sabe os membros deste Consello de Goberno, durante esta última semana se está celebrando na Bisbarra de Coruña e tamén en 2 centros de Santiago, o CESGA e Antega, o Mobile Week Coruña, que creo que é un evento que é moi importante para tanto para Coruña como para a Universidade da Coruña, que é realizado por a mesma organización que organiza o Mobile World Center Mundial, bueno, o Congreso Mundial de Empresas de Móviles, que se celebra en Barcelona e que moviliza unha cantidad de diñeiro increíble. Organizan, esa mesma institución organiza a Mobile Week, que é unha semana en torno á visión da cidadanía e das novas tecnoloxías, e que por primeira vez se realiza fora de Barcelona. Para nós foi, creo que, unha oportunidade o feito de que a Universidade da Coruña participe na organización de esos eventos, non como financiador, porque xa sabedes que nos financiación pouca, pero sí aportando actividades e aportando persoas que interveñen nos distintos eventos. Creo que a participación da Universidade da Coruña foi importante, así está sendo resaltada. Creo que tamén a visibilidade que esta actividade deu á Universidade da Coruña creo que tamén é relevante. É simplemente decir que hoxe a clausura a 7 da tarde en Palesco, estades todos invitados. Hai un correo electrónico onde hai un enlace para digamos, solicitar as invitacións, a todos aqueles que podades asistir a 7 da tarde, pois sería bo que a Universidade da Coruña estuvera ben representada aí, porque creo que está garantido que durante 4 anos tamén se vai a realizar aquí en Coruña, e tamén está previsto que se estenda a todo o que é o arco atlántico, cal significa que desde o Algarve hasta a fronteira con Francia, todo eso vai a ser zona de influencia do Mobile Week. E, por lo tanto, creo que a Universidade da Coruña debe de estar aí, é a única universidade que participa en este momento, e, por lo tanto, creo que é importante que nos, ademais, vinculado ao Campus Innova, que é o que realizaba a maior parte das actividades, creo que é importante facelo, e espero que a próxima convocatoria, que podamos facelo con máis tempo, pois tamén podamos estender algunha actividade para o campus de Ferrol relacionada coa robótica, que tamén este ano se fixeron aquí. Por lo tanto, creo que é unha boa oportunidade. Espero que a Universidade
Universidade da Coruña estará ben representada, pero canta máis xente asista á clausura, moito mellor. Por tanto, invitaros a todos a asistiros a 7 en Palesco, hai actuacións musicais. Vale, perfecto, pois moi ben. Damos por rematado entón o informe de rector, pasamos ao seguinte punto do orden do día, que a aprobación si procede do borrador da acta da sesión ordinaria do 29 de outubro de 2018. Secretario Xeral. Sí, teñen a acta neste novo formato, non? Que xa imos aplicando desde hai varias sesións do Consello de Goberno. Non sei se alguén ten algunha cuestión ou algunha matización a facer a acta, pois consideramos que se aproba por asentimento, non? Se ninguén manifesta o contrario. Vale. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que contratos e convenios, señor secretario. Sí, tamén teñen no repositorio a relación de contratos e convenios celebrados desde o último Consello de Goberno celebrado no mes de outubro, que son 3 convenios marco, 13 específicos e 58 de prácticas. Tamén, se non teñen ninguna cuestión específica a formular ningún deles, pois entenderíamos aprobados. De acordo. Apróbase. Entón pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é proposta dos 14 premios UDC a excelencia académica no bacharelato, curso 18-19, vicerrectora de estudantes. Bueno, tenéis no repositorio a propuesta que se propone desde la Comisión de Extensión Universitaria, que se celebró el 9 de noviembre. Lembrar que estos premios es una convocatoria para reconocer o esforzo e a dedicación dos estudiantes no seu estudio de bacharelato, premiando aqueles que teñan mellor notas de admisión á universidade que formaliza a súa matrícula en calquer título oficial e programas de simultaneidade oficial da UDC. ¿Algún comentario? Alguna cuestión? Entendo que se aproba entón a resolución e que son premios que serán entregados cando celebremos o Día da Universidade no próximo mes de xaneiro. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é novas propostas e renovación de títulos propios de posgrado. Vicerrectora de oferta académica. Ben, moitas grazas. Temos a renovación de 4 títulos propios de posgrado, o de adestramento adaptado a patoloxías, que comenzará en abril de 2019, logo o de un curso de especialización de planificación e comunicación para a promoción da actividade física, que comeza en breve, en decembro de 2018, logo tamén, neste caso, un mestrado de promoción da actividade física saudable en adestramento adaptado a patoloxías, que tamén comeza en decembro, e despois temos outra renovación, que é un mestrado interuniversitario en xestión e planificación portuaria e intermodal, que este empeza agora, non? Entón, tamén, polo que se refire aos novos títulos, temos unha proposta dun novo título ao que xa se referiu, bueno, o programa Espazo Compartido xa se referiu a vicerreitora Araceli Torres, que precisamente será a directora deste curso. Trátase, como ven aí, dun curso de formación específica de posgrado, chamase así, curso de formación específica de posgrado en programa Espazo Compartido. Ben, como verán tamén, xa é bianual, ten unha duración de 2 anos, e xa comenzou, vale? Puxose en marcha no 17, en outubro do 17, e rematará en xullo do 19. Por que traemos agora este curso aquí, este curso de formación específica, cando xa comenzou? Ben, porque este curso ten unha financiación, está financiado pola ONCE e tamén polo Banco Santander, en canto a polo Banco Santander, pola Fundación Universo Santander. Entón,
e o Consello Social Entón, a ONCE, un dos requisitos que nos puxo para poder ter esa subvención é que se acabe unha certificación que avale ese coñecemento adquirido por estes estudantes a través dos estudios propios da universidade. Entón, ese é o motivo polo que se decidiu darlle este formato de un curso de formación específica. Ben, eu penso que este programa ten un grande interés para a nosa universidade, porque trátase de formar a estes estudantes en habilidades personais, sociais e competencias básicas para a empregabilidade e inclusión laboral desta mocidade que ten unha discapacidade cognitiva. É unha aposta decidida da universidade pola responsabilidade social universitaria, unha mostra do compromiso da Universidade da Coruña coa sociedade e tamén co dereito a unha formación digna e en igualdade de condiciones. Como dixo tamén Araceli, un proxecto pioneiro no sistema universitario autonómico e tamén un dos primeiros no ámbito nacional. Agora xa son máis as universidades que lles conceden a estes estudantes tamén un título propio, máis universidades de España. Ben, entón, por que ten o formato, porque poden tamén pensar, un curso de 72 créditos, entón, por que ese formato que normalmente está dedicado a cursos dun menor número de créditos, ese formato de formación específica, de curso de formación específica, Ben, en estes os cursos de formación específica e posgrado teñen unha duración igual ou superior a 6 créditos ECTS, así que non hai ningún problema porque teña, por suposto, ese número de créditos que son 72. E neste caso, na normativa destes cursos no regulamento de estudos propios de posgrado, indícase que para os cursos de formación específica de posgrado o Consello de Goberno poderá informar favorablemente sobre a flexibilización das condicións de acceso, atendendo a xustificación presentada polas persoas solicitantes. Por suposto, trátase de estudantes que non teñen, lóxicamente, unha formación universitaria, ademais, son persoas a que se non se lle dá unha saída deste tipo non poderían nunca acceder ao mundo universitario, non terían esa posibilidade. Entón, por eso, solicitamos deste Consello de Goberno esa flexibilización do acceso a este curso. Non sei se Araceli quere engadir algo máis. Si hai unha cuestión que pode aclarar, pero... Alguna cuestión? Alguén quere intervir? Non, en relación con este curso, con un que se trae agora a renovación, en concreto, disculpas, en concreto, o mestrado interuniversitario en Xestión e Planificación Cultural de Intermodalidades, e pido disculpas porque cando se aprobou, si estaba en conservador no Mercatel, e que me chama a atención que sendo un título propio figure na denominación interuniversitario porque pode levar a unha certa confusión dado que os estudios oficiais son mestrados universitarios. Moitos dos mestrados universitarios que se ofertan nesta universidade teñen carácter interuniversitario e figura esa denominación na difusión pública dos títulos, entón parece equívoco, por lo menos. Xa sei que pola información que se trae aquí agora e a renovación que ven, non na solicitude, mas eu pediría que aquele se puidese que se matizase esa denominación porque realmente Vale, o que pasa é que, o que é o de Xestión e Planificación Portuaria e Intermodalidade.
Claro, a través do título que se quere deixar claro é que, aínda que a Unidade Académica responsable, a Universidade da Coruña tamén participa Oviedo, Cádiz, non? E a Politécnica de Madrid, entón era para... Sí, pero non só, por exemplo, na Facultade de Filoloxía, o centro onde teño en inscripción, tamén a reitora, saberá que hai mestrados que son oficiais, que teñen carácter intercultural e que se publicitan con esa denominación, porque así, en este caso, eu non discuto que a organización do título propio sexa interuniversitaria, simplemente non me parece axeitado que o nome leve esa marca que, insisto, é claramente equívoca, tanto ao ramo do título. Vale, pois revisarase esta lección. Estando de acordo que creo que hai unha confusión importante, os mestrados interuniversitarios non levan a palabra interuniversitario no nome. Bueno, son universitarios, pero moitas veces efectos de difusión colocas en mestrado tal, interuniversitario, cos universidades. Podo repatar? Ben. Entón, no nome levan as universidades que participan detrás. Repito, estando de acordo que se está xerando confusión. Creo que o que temos que remarcar é que este é un título propio e, por lo tanto, como título propio está aí, non aparece como título oficial, e quero recordar que este nome deste título xa estaba antes de que existeran mestrados oficiais. Por lo tanto, este é un longo título que leva moito tempo funcionando e que realmente a Universidade da Coruña é un elemento, pero está xestionado fundamentalmente con outros. Por lo tanto, faremos fincapé en que quede claramente diferenciado, pero o problema non é tanto a utilización da palabra interuniversitario, sino a utilización da palabra mestrado, que lamentablemente a lei española non estableceu diferencia entre os mestrados oficiales e os outros, únicamente mestrado universitario, que levan todos os mestrados oficiales, sexan interuniversitarios ou non, porque o que diferencia é que é mestrado universitario, polas universidades, tal. Por lo tanto, hai que facer especial fincapé en que son títulos propios e, por lo tanto, que non se confundan con os títulos oficiales e os mestrados oficiales, que son os que a universidade ten que facer moito fincapé na súa calidade. Algúnha cuestión? Entón, entendo que se aproba con esta cuestión de que a Comisión de Estudos Propios tratará de ir clarificando ben e que non haxa confusión, sobre todo a nivel de publicidade, entre os títulos propios e os que non son títulos propios. Pasamos entón ao seguinte punto de orden do día, que é a renovación da Comisión de Estudos Propios de Posgrado. Vicerrectora? Sí. Ben, aquí vémonos na obriga, porque xa finalizou o período para o que foron nomeados 5 dos membros desa comisión. Entón propomos os seguintes nomes, que por outra banda eran as persoas que xa viñan formando parte desta comisión, pero propomos a renovación de María José Mosquera González, que é como representante dos directores e directoras dos estudos propios de posgrado, de Matilde García Sánchez, representante do ámbito de Ciencias da Saúde, de José País López, representante do ámbito tecnolóxico, e logo o estudante sí que non estaba, perdoado, o estudante novo, porque o estudante que estaba nestes momentos ata agora nesa comisión xa rematou os seus estudios na UDC, entón sí, tivemos que cambiálo. Entón aquí este novo, Ernesto Vázquez Rey, e logo como PAS do Servicio de Organización Académica sigue estando Víctor Cabrera Sánchez. O resto dos membros, como di na información que teñen todos vostedes, non foi necesario renovalos porque non finalizaron ese período dos 4 anos polo que foron nomeados. Xa está. Isto é todo. Alguna cuestión, comentario ao respecto? Entón, entendo que se aproba a renovación da Comisión de Estudos Propios de Posgrado. Seguinte punto, proposta de convocatoria de plazas de corpos docentes universitarios. Sí, se trae una plaza más que corresponde a la oferta de empleo público de 2017
Se trata de una plaza de titular de universidad en el área de conocimiento de historia antigua y bueno, la propuesta de tribunal fue aprobada en el visto bueno tanto de la mesa como de la COAP celebrada el pasado viernes. ¿Alguna cuestión, comentario? Tendo entonces que se aproba. Pasemos al siguiente punto, propuesta de convocatoria de plazas de PDI contratado. Bien, aquí se traen dos documentos, como tienen en la documentación. Por una parte, se trata de una convocatoria correspondiente a plazas del segundo cuatrimestre, que estaban dos de ellas previstas. Se trata de las plazas de asociado en el Departamento de Ciencias de la Salud, en el área de enfermería y en el área de terapia, de podología. En estos casos son conversiones, bueno, son plazas que se convocan de asociado normal, que es el tipo 3, en sustitución de dos plazas de asociado de tipo 1 que se amortizarán una vez finalizados estos procesos de selección de plazas. Adicionalmente, hay una plaza de contratado interino de sustitución tiempo completo en el área de Derecho Internacional Público y Relaciones Internacionales del Departamento de Derecho Público, que seguirá pendiente de convocarse a falta de que el Ministerio de Política Territorial y Función Pública autorice la Comisión de Servicios que tiene aprobada la profesora Marta Sobrio Prieto en esta área. Y entonces estará vinculada esta convocatoria a esa Comisión de Servicios. Y por último se trae también una plaza de contratado interino de sustitución P6 en el área de Mecánica de los Medios Continuos y Teoría de Estructuras en el Departamento de Construcciones y Estructuras Arquitectónicas, Civiles y Aeronáuticas para cubrir el cúmulo de dos bajas de profesorado de esta área de conocimiento. La propuesta también fue tanto esta como la del punto siguiente tienen el aval tanto de mesa como COAP. Decir que la segunda lista corresponde a las plazas de ayudante doctor que surgen de la convocatoria que se hizo para transformar interinos de sustitución o asociados en ayudante doctor en nuestra universidad, 20 plazas de ayudante doctor que se recogen en este documento, todas ellas, sabiendo que hay algunas solicitudes por parte de algunos departamentos y por distintos motivos que solicitan el aplazamiento de la convocatoria hasta entrado el año 2019. Sin embargo, pues el resto de plazas se convocarán de forma ¿Alguna cuestión al respecto? Entendo que entón se aproban estas plazas. Pasamos ao último punto do orden do día, que hoxe foi un Consello de Goberno cortito. Bueno, o gafe sería cando chegáramos ao punto 13, pero eso que nos quedamos no 9. Quen da aberta intervencións, quen quere intervir? A ver. No, ese es lo que acabo de decir. Ya, Moisés e María José. Alguén máis? Bueno, a primeira volta vamos con estos. Moisés Canle. Sí, gracias. Eu quería facer algúns comentarios breves. Moisés Canle, Facultade de Ciencias, sí. Quería facer algúns comentarios breves, un sobre, bueno, supoño que todos estamos sufridos sobre a situación dos asuntos económicos no noso centro. Sei que en Xerencia coñecen o problema,
e ademais agradezo moitísimo os esforzos que desde Xerencia se fixeron e están facendo para facilitalo, pero iso non quita que non teña que pôr de manifesto a gravidade da situación pola que estamos pasando, en gran medida derivada da aplicación dos concursos de traslados que sucesivamente foron levando a que en todo momento tuviéramos únicamente unha persoa que coñecía o traballo a realizar e que, por tanto, esa persoa, ademais de facer o traballo, tivera que dedicarse a ensinar a outras persoas que non coñecían o traballo a realizar. Comprendo que os concursos son así, pero entendo que tal vez se debería tentar habilitar algún procedimento para evitar este tipo de cuestións e situacións nestes momentos do ano. Isto que vou decir xa o comentei coa vicegerente e tamén co xerente, eu sigo sin ter a día de hoxe claro que vayamos conseguir no noso centro pechar o exercicio. Particularmente me preocupa a situación das devolucións do IBE e penso que moitos investigadores principais de proxectos xa dan por perdido e dan por feito que non van a conseguir pechar os seus proxectos que rematan este ano e que se van a perder fondos que despois haberá que devolver. Entendo que toda esta situación, tamén comprendo perfectamente que non é culpa, por decirlo de algún modo, da xerencia da universidade, ni tampouco da universidade, senón que é unha situación derivada da lei de contratos, pero o feito é que seguimos manexando contratos menores, seguimos sin ter un procedimento simplificado, ni tampouco os outros procedimentos que prevíamos ter algo polo mes de abril. Esta era unha das cousas que quería decir. Despois quería facer unha petición que xa é reiterada respecto á consideración de usuario agora que temos un consorcio do SUB que esperamos moitos que non só sea un grupo de música para oldies, sino que sexa algo máis, a ver se é posible algo que sería de enorme axuda na xestión de proxectos de investigación e na execución do gasto, que sería a consideración do usuario interno dentro do SUB para todos os usuarios do SUB. É dicir, que se nós facemos uso dos servicios centrais de Vigo e de Santiago, teníamos a consideración de usuarios internos ali o mesmo que eles a terían aquí. Eso aforraría, podería en algúns casos reducir o coste de determinados experimentos que se fan a un tercio ou menos dun tercio, o cual teria unha repercusión importantísima na execución do gasto dos proxectos. E despois referido a... Bueno, ahora xa está aquí Susana, despois ela poderá decir o que considere respecto a iniciativa STEMBAC da Consellería, que en principio é loable e parece moi razonable. De feito, como a vicerreitora comentou, pois sí que quería comentar algo ao respecto. Esta iniciativa foi proposta por lo mes de xuño, creo lembrar, e a xestión os centros, os institutos a fixeron no mes de xullo. Se puxeron en contacto con moitos centros, o cual levou unha certa desorganización, e onte supostamente había unha reunión de coordinación que máis ben foi unha reunión de presentación. Ali non se coordinou absolutamente nada, simplemente a xente dixo soy fulanito, vengo de aquí e estoy haciendo isto. Cada un está facendo basicamente o que lle dá a gana e lle parece ben, sin ningún tipo, absolutamente ningún tipo de directriz por parte da Consellería, e o máis grave de todo é que os centros nos están chamando, os centros, os institutos de secundaria nos están chamando os centros universitarios para que cooperemos nesto. Nos, obviamente, estamos dispostos a cooperar, pero o problema é que non sabemos en que temos que cooperar. Eu fui onte a esa reunión esperando ter algunhas directrices por parte da Consellería, pero aquilo foi un despropósito. Houve unhas conferencias moi interesantes e unha reunión baixo epígrafe, reunión de coordinación, que Susana poderá indicar se foi así ou non, foi única e simplemente unha reunión de presentación dos coordinadores dos institutos e nada máis. E sí que me parece, me alarmou un pouco que dixo a vicerreitora respecto a que non se iba a convocar os vicerreitores, porque sí que estivo presente a vicerreitora de títulos da Universidade de Santiago. Pero bueno, simplemente quería facer este comentario e nada máis, e dixo remate de intervención. Hola, lo mío es un comentario menor sobre los premios de grado
de las titulaciones que acabamos de tener una reunión en el centro, los directores de departamento para resolverlos. Y todos los años nos surgen dudas sobre la aplicación de la normativa que está recogida en el reglamento, que fue aprobada en el Consejo de Gobierno de hace un montón de años, ¿no? Entonces, quería comentar si sería posible, creo que había un problema con esto, no sé, dar estos premios sin tener que convocar una comisión, o sea, dar los premios a los mejores expedientes académicos sin más, aplicando la nota media sin tener que resolverlos en una comisión. Y si esto no fuese posible, si se le puede dar una vuelta al reglamento, porque en el punto quinto, en el que dice que solo se puede obtener el premio extraordinario en caso de haber obtenido una nota media de sobresaliente en el expediente académico y de forma excepcional se puede adoptar el premio extraordinario con una nota media de notable cuando no hubiera ningún alumno con nota media de sobresaliente en ese año, en ese curso académico. Esto siempre nos da lugar a muchas discusiones porque en informática hay dos premios en la titulación, se ofrecen dos premios. Y la verdad es que la titulación que haya sobresalientes es algo muy excepcional, hay años en que no hay ninguno y hay otros años en que sí hay, pues hay uno. Entonces, si hay que dar dos premios, evidentemente el segundo tendría que ser a un notable. En cambio, con esta redacción de esta normativa, pues siempre entra la duda de si es posible o no darle el premio a un notable, porque dice que si hay sobresalientes no se podría. Entonces, pues esa es mi cuestión. Además, no siempre todos los años, perdón, no siempre todos los años se hace lo mismo. Dependiendo de la comisión, unos años se aplica el reglamento de forma estricta, otras veces más relajada. No sé, a mí me parece que se podría clarificar un poco. La autonomía universitaria. Vamos a ver, despois, independentemente de que algunhas cuestións se contesten máis especificamente. O tema dos asuntos económicos, pois efectivamente, nós tamén somos afectados nese proceso de xestión de asuntos económicos, porque toda a xestión dos asuntos económicos de toda a universidade está en este momento sometida a unhas tensións moi importantes, que repercute absolutamente en todo o mundo, desde o PAS que ten que facer a xestión, o responsable de cada un do centro do gasto e que incluso dos proveedores que temos que en algúns casos non entenden moi ben por que se devolven as facturas. Estamos intentando facer un esforzo para que optimizar o máis posible a xestión. Lóxicamente os traballadores teñen dereito ao traslado. É moi complicado cando se fai un proceso de traslados masivo como foi este, porque se duplican o número de plazas que quedan, porque o que se vai máis o que chega. Por lo tanto, si en este último concurso de traslado quedaron eran creo que 120 tantas ou 130 persoas as que se movían, eran 300 plazas que se estaban movendo en ese momento e se teñe que mover no tempo xusto. Tenemos que ver fórmulas para que as unidades non se queden baleiras en ese momento, pero sempre vai haber este problema. O que pasa que en este caso está agravado porque, bueno, no momento en que se iniciaron os procesos, pois había algúns mecanismos. Eu creo que ademais todavía non temos a norma suficientemente desenvolvida, estamos todos por contrato menor, estamos indo todos a contrato menor. O contrato menor é unha locura, porque xenera moitísimo coste administrativo burocrático, e, por lo tanto, creo que a aparición de pliegos en contratos en outro tipo de contratacións vai a solventar, en certo modo, a non dependencia tanto do contrato menor. Tamén estamos traballando en unha ferramenta informática que vai a ver se facilita a xestión de todo o proceso hasta que se chega a parte de Sorolla, é dicir, todo o proceso previo, para facilitarlo de alguna maneira, e temos que ser capaces de que non haxa unha situación de aplicación tan estricta de algunhas normas internas dentro da universidade, por parte nomeadamente por parte de intervención, porque hai en algúns casos que plazos que son internos da universidade son razón para devolver facturas. Eso non pode ser, son plazos internos dentro da universidade, temos que intentar solucionar.
Respecto ao tema do consorcio e de utilización dos servicios centrais entre as tres universidades, é un tema que sí que é unha labor do consorcio. O que pasa co consorcio, vamos a ver, porque está constituído sobre o papel, pero agora parece ser que non todos os asentes implicados no consorcio teñen a mesma opinión de que é o consorcio e o papel do consorcio. Pero independentemente do consorcio, o de tratar de que fóramos considerados todos como usuarios internos dentro do servicio, eu creo que se está discutindo desde fai moito tempo e non hai acordo entre os responsables dos servicios xerales das distintas universidades de que eso se pode facer. Respecto ao STEM-BAC, despois, se acaso a vicerrectora que comente algo, ou Susana, máis directamente. E respecto aos premios extraordinarios, a normativa o que establece que os premios extraordinarios os debe recibir aqueles que teñen unha calificación de sobresaliente. Si non hai ningún alumno con sobresaliente, os centros poden decidir que se lles dé aos notables, pero poden decidir o centro. Si hai algún, o centro pode decidir que o que queda vacante se lle dá, ou pode decidir deixalo vacante. Non hai obligación de conceder todos os premios extraordinarios, poden quedar reservos. Por lo tanto, é unha cuestión que ten que decidir o centro. A normativa o que dice é, se non hai ningún alumno con sobresaliente, se poden extender aos notables. E a partir de aí, o centro ten que establecer criterios. A ser posible que os criterios sean homoxéneos, e non un ano de unha forma, outro ano de outra. Pero é o centro que ten que decidir, porque entón, se vamos a cuestións normativa sería moito máis complicado. Por tanto, repito, se poden deixar desertos e o centro pode decidir elexir para ese vacante, se quere aproveitalo, a un dos que ten o notable. Pero a normativa di o que dice. Por tanto, é decisión do centro. Vicerrectora? A ver, contesto eu sobre as cuestións que mencionou o profesor Moisés Canle. Tes toda a razón do mundo en que temos pouca información, hai unha falta de coordinación total por parte da Consellería. Eu o que expliquei, aínda que o mellor non o expliquei ben, é que eu preguntei Susana Ladra o día da inauguración do campus Innova, me dixo, estades convocados a esta reunión e tal, que entereime que ia celebrarse en Santiago esta semana. Entón, eu lle dixen, non temos nin idea, pregunteille a Salvador, tampouco ningún dos vicerreitores de aquí estábamos convocados. Entón, o luns chamamos a Consellería, o luns non conseguimos, ninguén sabía nada ali, e o martes nos chamaron e nos dixeron que esa reunión estaba programada non pensando na participación dos vicerreitores, sino simplemente os profesores e os centros implicados neste bacharelato, neses 14 centros. Ben, entón o que xa lle dixen a Susana, non está prevista esa participación, así que en principio esquecemos isto. O que pasa é que durante o longo desta semana logo mudaron de opinión e sí que convocaron, enviaronlle ao reitor unha mensaxe no que nos convidaba. No, por eso estaba presente a vicerreitora de Santiago e o vicerreitor de Vigo. Eu lle pedí nese momento a Susana que fose no meu lugar, porque fora que me informara desa reunión e demais. Ben, entón, é certo que ata tal punto falta coordinación que non está nin sequera a día de hoxe asinado o convenio entre as universidades e a Consellería. Por que non está asinado ese convenio? Cal é o último trámite que falta? Ben, porque nos pedimos certa compensación para o profesorado universitario que participe nesta iniciativa, non? Hai algunhas, por exemplo, o reconocemento e a inclusión no Docentia, eso sí que podemos facelo as universidades. De feito, nós no próximo Docentia tamén incluiremos esta participación na próxima convocatoria do programa Docentia, pero logo está tamén que a SUC
o recoñeza dentro dos seus complementos de excelencia, porque un pode presentar o doquentia para esos complementos de excelencia ou non. As persoas que non foron avaliadas polo doquentia pois presentan outro tipo de méritos, entón que tamén se lle recoñeza por parte da ACSUB ese mérito. Entón, aínda que eu falei xa hai tempo co director así de xeito informal, porque non son eu a que yo teño que pedir, por suposto, da ACSUB, que tiñan que incluir ese recoñecemento e dixo que non había ningún problema, pois parece que a Consellería non fixo aínda esa xestión. Entón, iso é o que está paralizando a firma dese convenio. Entón, é certo pola descoordinación que existe, que falábase de 2 anos e que no último ano final defenderían ese proxecto. Parece que ahora mudaron de opinión, porque claro, estamos falando de segundo de bacharelato, que é un curso moi complicado para os alumnos. Agora, segundo me informou tamén Susana, parece que a idea é que o defendan en decembro de segundo de bacharelato, que non rematen, o sea, que non sexa o final, cando están máis cargados. Entón, está todo por facerse. Por eso nos pareceu moi importante que nós, polo menos, estableceramos para unha certa, o sea, desde arriba unha certa coordinación, e poder todos traballar un pouco na mesma liña do mesmo xeito. Por eso nos pareceu importante que desde os campos de especialización se faga esta labor, É certo que algúns centros xa hai moito tempo empezaran a traballar. Por exemplo, hai centros de Ferrol, a EPS, que hai tempo que xa empezou a traballar directamente cos institutos. En cambio, outros centros aínda están empezando, ou aínda non empezaron. Entón, bueno, creemos que polo menos temos que coordinar e ver cales son as directrices, trazar unha liña de traballo, como se vai traballar na UDC con toda a incertidume que nestes momentos existe, que é altísima, vale? Entón, eso é todo. Susana, non sei se... Susana Lara, Facultade de Informática. Sí, simplemente engadir que desde o campus efectivamente nos propusemos a algúns centros colaborar en xuño, cando foi esta proposta da Xunta de participar no programa. Os centros estaban totalmente desubicados, tiñan que encontrar colaboradores antes de un mes, cando xa estaban casi pensados para as aplicacións, e moitos tiraron de contactos que coñecían. Entón, por exemplo, o Colexio Compañía de María comentou onte que eles xa estaban realizando proxectos co CIMOS de Santiago. É dicir, nos quedamos sorprendidos porque o único centro que colaboraban co CIMOS. Por que? Pois dixeron que nós non coñecíamos a ninguén, os sobrinos de Carracedo estudan aquí, así que tiramos de contactos. Entón, é tal a descoordinación de todo o proceso que os institutos tamén están perdidos. Entón, simplemente nos temos que os campos de especialización, todos os tres, temos que colaborar para un pouco atender aos centros, que os institutos teñan que chamar porta por porta a cada facultade, a cada escola, a cada centro tecnolóxico, poder facer unha visita ou poder colaborar, etc. Entón, creemos que é necesario unha estructura un pouco de interlocutora inicial para facilitar esa interlocución. Obviamente non nos metemos logo nos proxectos de investigación do día a día, que eso xa é cousa de investigadores e institutos, pero sí que é necesario facilitar os institutos, porque senón os institutos se ven que é moi complicado colaborar coa UDC, vanse ir a outros lados. Necesitamos facilitar todo, que teñan, por así decirlo, unha única vía de entrada e que sexa fácil esa vía de entrada. Entón, bueno, comentamos esta posibilidade, pero que efectivamente está por crear, porque se o convenio non está nin firmado, non sabemos nin que é o que esperan este programa de nós. Entón, se non se sabe o que esperan de nós, tampouco podemos organizar nada. Entón, creo que sí que un pouco, bueno, temos que estar aquí aí, colaborar con os institutos, porque creo que é un programa moi interesante. Creo que todos coincidimos en que abrir estas vías de comunicación entre institutos e universidade é moi bo para todos, pero efectivamente eu creo de unha forma un pouco alocada estamos
poñendo entre todos, creo, as pedras para conseguirlo. Todavía non está definido, pero espero que se defina pronto, porque os institutos queren, especialmente, os que non empezamos xa con proxectos, empezar xa en xaneiro. Pero creo que é moi importante que nos poñamos unha ventanilla única que permitamos comunicar aos institutos e aos colexios para que aí é onde teñen e despois xa nos internamente buscaremos o mellor centro. Eu crear unha web uecer.gal/stenbach, un correo stenbach@uecer.gal e logo sí que desde é a miña proposta desde os centros de especialización que temos oficinas técnicas que poden axudar neste proceso, pois nós xa internamente pois o coordinamos, pero sí que unha ventanilla única e xenérica sen estar vinculada a ningún campus ou que sexa. Só un apunte, que é un tema que xa falei con Susana, pero me parece relevante poñelo de manifesto outra vez aquí. Este programa é un programa pensado para alumnos de bacharelato, non é un programa pensado para alumnos graduados que se queren formar como investigadores. E o que se puxo onte de manifesto nesta reunión é que os distintos centros, os 14 centros de Galicia, se están a dirixir a centros como o CIMUS, como o CIPUS, como en Coruña o CICA, e iso non é así, está fatal pensado. Son estudantes de bacharelato e a súa referencia teñen que ser as escolas e facultades. A súa referencia non son os centros de investigación, porque ainda lles faltan polo menos 5 anos polo medio para chegar aí. Outra cousa é que vayan a facer unha visita puntualmente a un centro de investigación e les ensinen ali que os investigadores non levan antenas verdes ni son marcianos, vale, pero o seu punto de referencia é outro, son os centros docentes. A mí me parece que eso debería quedar claro e me parece que debería ser a línea de actuación, e se non é así, me parece que vai a ser o caos definitivo. Pero por eso... Porque o que se puxo de manifesto era o que le está dicindo, vamos al CIMUS, vamos pero, claro, pero vamos a ver, o que van é o que sale na prensa e os coñecidos que teñen. Precisamente... Pero nos temos que poñer orden nese caso. É que estamos falando. O que estamos dicindo precisamente que vamos a intentar dentro da Universidade da Coruña poñer orden. E dentro dos campus de especialización están centros tecnolóxicos, pero están centros académicos tamén. E, por lo tanto, esa é a mellor vía. E a partir de aí se difundirán. Lóxicamente, todos os profesores que están nos centros tecnolóxicos tamén son profesores das facultades. De feito, por lo tanto, aos diversos institutos que estiveran en contacto coa Facultade de Ciencias, os remitín a falar coa persona que vai a coordinar isto na UDC, que sería que repartiría xo. Pois, deso se trata. Vale, entón vamos a intentar facer un esforzo de coordinación interna para intentar sacar o máximo posible, porque non hai que esquecer que nos colexios están os futuros, nos institutos están os futuros alumnos que vamos a ter dentro da Universidade da Coruña. En moitos temas, en moitas cuestións, temos un problema moi importante de transmisión do que estamos facendo dentro da universidade hacia fora, porque hai moitas veces que te dicen, pero aí tenéis tal titulación, aí facedes tal cousa, e se sorprenden en moitas ocasións. Pois, para iso temos que ser nós proactivos e temos que intentar que os esforzos que somos o persoal que somos, que se repartan esos esforzos e se optimicen ao máximo os resultados. Susana. Sí, Susana Lara, simplemente engadir que desde as outras universidades están igual. A vicerreitora de Santiago preguntaba, como estabas a coordinar? Porque isto é novo para mí, eu estou aquí enterándome desto agora. Por eso digo que estamos todos iguais, non é que a UDC... Non, a UDC está mellor. Pero que sí. Nos falta que nos lo certifiquen, pero sempre estamos mellor. Bueno, pois... Bueno, eu simplemente con respecto ao proxecto, é certo que desde a Politécnica en Ferrol estiveron en contacto desde antes do verán co Instituto Sofía Casanova por proximidade, non? Eles estaban traballando directamente porque descoñecían como era o procedimento, pero por suposto que lles parece o mellor que todo isto tiña un punto de referencia que pode estar no campus Innova e bueno, sí. Estará nos tres campos. Sí, ou nos tres campos. Sí, para comentar un par de cuestións referidas a alguna das intervencións do decano da Facultade de Ciencias.
vamos ver, no acceso de persoal a postos de traballo, sobre todo se tanto no definitivo, se é un concurso de traslado, como se é xeito provisorio, é certo que en todas as organizacións se producen eses problemas de reinicio, de reseteo, para coñecer as tarefas que teñen encomendadas ou que lles van encomendar nese posto de traballo. Cando o problema realmente, a raíz do problema, é que nos postos de traballo da Universidade da Coruña, de persoal de Administración e Servicios, son postos que na columna das observacións están moi limpos. Hai organizacións onde están moi cargadas de méritos específicos e de requisitos de acceso. Na Universidade da Coruña temos todo o contrario, é dicir, é unha RTT moi limpa, diáfana, é dicir, non hai sagas moi poucas excepcións, algún idioma en postos moi concretos. Isto que está a comentar o decano, pois efectivamente nos debe de levar a reflectir para unha vindeira RPT, porque os requisitos e méritos computan tanto para acceso definitivo como para, obviamente, os requisitos son requisitos tamén para acceder de xeito provisorio. Logo, se os postos tivesen nesa columna da relación de postos de traballo, pois estivesen máis perfilados con algún requisito, vense esa titulación ou vense un requisito de experiencia, algún determinado período de tempo, en algunha unidade administrativa que tivese relación, etc. Se podese tal. E entón, o que está a comentar e o que estamos a falar, eu creo que nos debe de facer pensar nesa problemática e non pasar tampouco do cero ao infinito, pero sí desbotar ese presuizo que se ten a veces por algún asente social ou alguna das partes da organización en perfilar máis os postos de traballo. Eu personalmente penso que é un erro ou tan pecado é deixalos en branco, deixalos limpos como sobrecargados. Eu teño a teoría de que calquer funcionario que hai é un funcionario, un bo funcionario, alguén que sea boa persoa que teña interese por o traballo. Pero dito isto, creo que non hai nada, e todos sabemos e aprendemos conforme pasa o tempo. Pero creo que ese apriorismo ou esa teoría non nos debe impedir, bueno, pois, algúns postos especialmente delicados, pois, non sobrecargados, insisto, pero si non ter o presuizo de que, bueno, por poñer algún requisito ou algún mérito específico, pois non é prejudicial para ninguén e que, bueno, pode ser beneficioso para todos nós. E todo este rollo viña en conto desde a xerencia e desde a xunta de persoal, bueno, pois nun determinado momento, hai 6 ou 7 meses, pois conseguimos que na cobertura provisoria de postos, na instrucción de comisores de servicios se modificara para, cando menos, priorizar o acceso aos negociados de asuntos económicos a aquelas persoas que tivesen o seu posto base de orixe en outros negociados de asuntos económicos. Non era exclusivizar o acceso, pero sí priorizar. Algo minorou o impacto de acceso, pero bueno, non de todo, obviamente, porque se non hai persoas que soliciten desde o negociado de asuntos económicos ou teñen pouca experiencia nese ámbito, pois seguimos con ese problema. Non é de doada solución tampouco. E no que se refire a contratos menores, por abundar no que dixo o reitor, que xa o explicou realmente, fundamentalmente, sí que, vamos ver, hai que, sabemos que, non sei se todos vostedes saben que xa desde hai un par de meses temos xa os pregos do procedimento que determinamos super simplificado ou que é un procedimento de un sistema, un contrato, un sistema de procedimento de contratación, bueno, que ten un límite, se pode chegar hasta 35.000 euros, esos pregos xa están normalizados, xa se comunicou por un correo electrónico a todo o persoal que están aí a dispor de todos aqueles que queiran, bueno, pretendan iniciar un proceso e que teñan unha previsión de adquisición de un determinado ben, porque con ese procedimento super simplificado, é certo que tamén supón unha carga burocrática, a elaboración, a licitación, etc. Pero, bueno, en un prazo moi breve, de un mes e medio, pois se pode ter resolto unha licitación, unha contratación, e ter xa
solventada un suministro dun determinado material durante un período de un ano ou 2 anos, é dicir, o período que se estableza nesa licitación. Co cual, iremos avanzando no que é o normal, ou debería de ser o normal, como dixo o rector, o contrato menor é a excepción. Que ocorre que nós, non solamente a UDC, sino en xeral, todo o ámbito, todo o sector público está abusando na actualidade do contrato menor e estamos, bueno, alterando, estamos intentando empezar a alterar esa balanza de moitísima carga económica, de la carga económica fundamental da adquisición de bens mediante contratos menores, vamos a intentar alterala cando menos supersimplificar. Tamén nesta liña, hoxe mesmo, estiven mirando xa un texto que se vai comunicar, se non é por correo hoxe, será entre hoxe e mañá a todo o persoal, a toda a lista de PAS e de PDI, sobre a comunicación para comunicarles a todos que a Universidade da Coruña adheriuse ao sistema de contratación centralizada do Estado, central de contratación do Estado. E se escribiu coa Dirección Xeral de Racionalización e Centralización de Contratación un acordo marco. Neste texto, neste correo, explicamos o que significa esta adhesión a este sistema de central de contratación, cual é moi bo porque vai eliminar moita carga burocrática, vai permitir e vai posibilitar o acceso xa nesta mesma comunicación, pois están os enlaces para chegar a esa central de contratación e con os bens. Polo de agora, este acordo marco limítase, temos un enlace coa página web da UDC e nese enlace pois xa se visualiza a relación de bens aos que temos acceso. Polo de agora hai un catálogo de produtos e servizos e por agora estamos adheridos a suministro de equipos e software de comunicacións. Progresivamente, conforme pasa o tempo, iremos adheríndonos a máis servizos que se ofrece desde a central estatal, desde a central de compras estatal. E entón, bueno, xa explicamos cal sería o procedimento e cal é o sistema. Ahora, por non extenderme, bueno, chegará vos o correo, xa digo, hoxe ou mañá, e xa o miraredes. E finalmente, tamén por fin xa temos asinados os pregos do simplificado, o cual tamén xa damos outro avance, un pequeno avance máis neste proceso de alterar a balanza de contrato menor a outros procedimentos de licitación pois máis asentados ao que é unha xestión económica de entidade como a nosa e, bueno, en breve pois empezaremos a licitar. Sei que está levando tempo e sei que a organización está sendo moi paciente e sei que hai moita tensión e sei que hai moita carga de traballo no ámbito dos asuntos económicos e bueno, de eso somos coñecedores. Estamos intentando poñer os mecanismos para intentar evitar esa presión e con seguridade progresivamente, máis tarde do que todos desearíamos, pero progresivamente iremos alterando e iremos lanzando licitacións e, bueno, mellorando o traballo de todos os nosos compañeros e compañeiras nese ámbito da xestión económica e da investigación. Un apunte. Raquel Rubio, por la Junta de Personal. Sí. Nada, hacer una pequeña apreciación por el tema de asuntos económicos, decir que desde la Junta de Personal también estamos preocupados porque los compañeros que llevan asuntos económicos están muy agobiados trabajando por las tardes, incluso sábados y domingos, para poder sacar todo ese trabajo. Entonces, esa gente son administrativos. Hace 7 años que no se ejecuta una oferta de empleo. Y les recuerdo al Consejo de Gobierno que en la última oferta de empleo público que se aprobó, la Junta de los miembros del Consejo de Gobierno que formamos parte del PAS estábamos en contra de eliminar un administrativo porque había que quitar una plaza y el PDI confirmó lo que el equipo de Gobierno planteaba, que era sacar un A2 de bibliotecas.
Decir que la parte administrativa está bastante mal dotada y confirmar, como dice el gerente, que la RPT hay que darle una vuelta importante para dotar de más personal a determinados servicios y igual en algunos quitar gente. Pero los que llevan los asuntos económicos son administrativos. Bien, me parece oportuno que pasando el Pisuerga por Valladolid se aproveche, pero no tiene nada que ver una cosa con la otra porque... Asuntos económicos? No, pero escucha, ose non me deixa ninguén acabar a miña intervención. Todas as plazas de RPT que hai en asuntos económicos están cubertas, sexan por funcionarios de plantilla ou sexan por interinos. Por lo tanto, non hai ningún problema ni ninguna relación do custe administrativo que ten a xestión económica con sacar ou non sacar unha plaza máis ou menos na oferta pública. Por certo, tamén saben que hai determinados colectivos que non queren que saquemos ninguna. Por certo, tamén son colectivos do PAS. O problema fundamental é que, por suposto que están sobrecargados todos os servicios académicos, económicos, tanto dos centros como os servicios centrais. Están sobrecargados porque é un traballo extra que viu pola nova normativa e porque nós temos que adaptar os nosos procedementos internos tamén para evitar non xerar nós mesmos máis carga de traballo. Por lo tanto, non se pode vincular a falta de persoal porque está a RPT na parte de asuntos económicos, está perfectamente dotada. E, por certo, en todos os negociados de asuntos económicos hai un xefe de negociado. Non todos os que xestionan son postos base. Por lo tanto, non hai que mezclar as cousas. Todos estamos sobrecargados, non vamos a entrar en este debate, pero todos estamos sobrecargados, todos, No puedo contestar. Pues contesta. La gente ahora mismo no se está moviendo por concurso, se está moviendo por comisiones de servicio, porque hay muchas plazas vacantes. Simplemente eso, porque como no se ejecuta. No, pero... Bueno, si ti dices que por qué non se ejecuta, perfectamente, pero aquí estamos falando dun traslado que hubo masivo debido a un concurso de traslado entre funcionarios de carreira e que como consecuencia de eso se ocuparon despois as plazas por interinidades. Por lo tanto, non é solo porque precisamente o que produce as comisións de servicios non son as vacantes nos postos bases, sino que son as vacantes nos postos altos que o que xenera é saltos de todos os postos para arriba. Por lo tanto, é ao revés do que ti dices. Vale. Bueno, hasta outra.